O Centro Social de Cabo de Cruz acolle a mostra No Somos Elas, a exposición que ensalza a figura da muller estará disponible ata o vindeiro 27 de abril. O Concello de Boiro acolle a mostra No Somos Elas, que editou a Deputación da Coruña a través do Servizo de Acción Social, Cultural e Deportes coa intención de difundir a mostra creada por Alexandre Bóveda. A exposición poderá visitarse no Centro Social de Cabo de Cruz ata o vindeiro 27 de abril. A mostra pon o foco nas mulleres, retratadas no seu ámbito privado e laboral, co obxectivo de dar visibilidade ao papel das mulleres mediante os 25 paneis que compoñen esta exposición e que relatan o pasado e o presente. Pois está representando a muller cotidiá, a muller de todos os días, como calquera das que estamos hoxe aquí, que están recollendo fotografías dun coleccionista fotógrafo da zona de Laxe, en particular. Son fotografías que se recolleron pois, a finales do século XIX ata finais do século XX, porque eran pai e fillos que fixeron esta colección. Entón, puderon abranguir pois, esta colección pois un século de vida e que está representando, en particular, a vida das mulleres, as vidas das mulleres de antes, que en xeral, e como sempre, bueno, pois, por haber sido elas, somos hoxe as mulleres de hoxe e tamén seremos, polo que hoxe aportemos as mulleres á sociedade na que vireu, serán as mulleres do futuro. Así mesmo, o alcalde de Boiro agradeceu a gran acollida que está a ter a exposición e destacou a figura da muller como un elemento chave para a sociedade. A verdade é que dá gusto ver sempre que facemos algunha actividade en Boiro como acude o público. A verdade é que cada vez máis orgulloso de ser alcalde desta vila e ben, como dicía a concelleira, temos aquí unha magnífica sala de exposicións en Cabo de Cruz e como non podía ser, había que traer esta exposición para Cabo de Cruz. A verdade que podemos ver nestes cuadros, non? A muller do siglo XIX, siglo XX, e bueno, e quizás máis pa diante dentro de 70 anos ou así estemos nós, non? A verdade que o que dicía a concelleira, o poder que ten a muller é brutal, non? Eu creo que hoxe non seríamos quen somos gracias a se non fora polas mulleres. E isto, bueno, pois este é un reconocemento, non? As mulleres. O arquivo está composto por máis de 67.000 imaxes realizadas dende finais do século XIX ata finais do XX por José María Vidal e seu pai, Plácido, retratistas da vida cotiá de Laxe. As instantáneas son acompañadas por palabras de poetas galegas.